Estamos na parte social. Estaba eu ocupada vendo como me levaba un bolso dun lado para outro. Vamos a falar hoxe con Marcos López. Hola Marcos, encantada. E Celso Parada, que son os dous membros e un dirige vocal de Mos Solidarios. Nos, cada programa traemos pois, un colectivo, unha ONG ou unha entidade que realmente se dedica a traballar por os demás. Entón, hoxe vamos a conocer o que fai Mos Solidario. Creo que tedes unha andadura moi larga vosa, pero dentro de Mos Solidario, canto tempo estades? Levades? 3 anos. 3 anos. 3 anos. 3 anos, e teño entendido que con 3 eventos moi importantes. ¿Sí? Sí. Iso é o que teño entendido. Moi ben, pois vamos a empezar a falar dos eventos, despois vamos a continuar por un evento moi emotivo, moi, verdad? A ver, contame tú agora. O seguinte ano pois foi dedicado ou foi feito para Alex, un neno de aquí de Vigo, de Bouzas, ou para ser cando naceu con parálisis cerebral, o cal pois naquele momento e agora tamén precisaba unha axuda e nós desde a nosa asociación pois brindamos a darlle. A verdade é que é algo moi importante, que eu creo que non é novedoso, porque a xente nova sempre están todas as cousas importantes, non? Pero realmente non hai tantísimos, fora de entidades de toda a vida, con Médicos do Mundo, etc., non hai tantísimos que se dediquen a actos solidarios, simplemente, moi poucos. Suele haber xente que se dedica a actos solidarios, pero dentro de outra entidade, dentro da entidade veciñal, dentro da entidade cultural, pero así simplemente que unha vez ao ano se reúna xente para facer un acto importante, pois non suele haber tanto, Por eso o cuadro ten máis mérito, porque pasades dun ano a outro preparando, pensando e preparando. Sí, e este ano vai a ser para? Este ano pois vai ser para a SODIFISI, Asociación de Disminuídos Físicos e Psíquicos de Mos, que en verdad non é soamente de Mos, van persoas de Cangas, van persoas de Vigo, vai, bueno, de Porriño, de todas as zonas, o sea, é unha pena porque vendo os recortes que se están facendo últimamente para benestar social, pois a verdade é que o están pasando todas esas asociacións, todas esas agrupacións, o están pasando moi mal, o sea, están perdendo moitísimo poder adquisitivo, pro cal non podes atender a demanda de necesidades básicas que teñen. Cando facedes eses eventos, invitades a xente de Vigo, a xente de Porriño, invitades a toda a participar? A todo o mundo que estea público totalmente a botarnos unha man e tirar para diante. Podemos decir máis ou menos de que cantidades falamos o ano? O sea, en cada evento, máis ou menos? Sí, o ano pasado pois alrededor de 600 personas. O primeiro ano ser o primeiro, ser o pioneiro, o arrancar e non nos, pois a mellor sería mellor que non nos miraban ou que non nos coñecían tanto. Pois sobre 300 e non tedes a fila cero? Temos. Temos. Porque teño entendido que a fila cero é algo moi, pero que moi importante, moita xente. Si, estos serían ou son entradas para asistir á gala. Despois hai fila cero, que xente que non vai ir, pero que realmente compra iso. Temos un número de conta que neste momento se colocará, temos unha páxina no Facebook que entras en Mos Solidario. Esa sae, tamén vamos a poner un número de conta, o cal desde calquer punto. Cando vai a ser ese acto? O 14 de outubro, a partir das 5 aproximadamente, non está ainda por definir exactamente. En donde tampouco se está por definir?
Sí, no Auditorio das Virxen Dolorosas en Mos. Ajá, perfecto. Moi ben. Ahora vamos con algo máis. Tedes lugar físico para estar? No. Ou é algo así? Nada. Nin temos nin queremos. O sea, Vos vades por a vosa conta. Exactamente, nos vamos por a nosa conta, os xuntámonos nun sitio. Ahora, por exemplo, estamos nas oficinas de Caravanas Juan, que nos la accede sin problema ningún, ademais. Entonces o que facemos é que tamén tendo, si tes un local, tes uns gastos. Entonces nós non temos gastos. Nosos gastos que temos é o mellor de folios ou de 4 papéis, pero bueno, intentamos que iso casi todo sean doacións, sobre todo cando facemos a cartelería, e todo que sea todo donacións. Entonces, en verdad, o que non queremos é ter gastos. Nin queremos ter gastos, nin queremos ter cartos. O sea, nós traballamos simplemente esos días para reunir cartos para eses casos, non queremos nada máis. Iso é altruismo puro e duro. Eso é realmente o que máis se agradece hoxe na sociedade. Tedes traballo vos? Perfecto. Non, pregunto, non. Estamos en épocas difíciles que se cuadraron, estabades con traballo. Habrá moita xente que colabore con vos que está sin traballo, se cuadra, non? Sí, moitísima xente. De feito, por exemplo, o ano pasado, sin máis, acórdome que unha das veces que, aparte creo que ia contigo, cando foi para unha señora que non podía, e a señora parándonos tomar 5 euros, o sea, é algo impresionante, non? Señora, bueno, que tome unha fila cero, que non quero nada, non, señora, nós se non lle damos a fila cero non queremos os 5 euros. O sea, nós temos que xustificar hasta a última peseta que se consigue. Non aceptamos cartos na man como se fose isto unha aceptación. E tedes relación con entidades, bueno, hai outras entidades que se dediquen igual que vos en Galicia? Así, sin ánimo de lucro ningún, sin ter oficinas, sin sedes, nin nada, pois non creo que haxa moito... Porque aparte isto requiere, además, porque si é verdad que non tedes gastos, non tedes nada, non tedes local, perfecto, pero isto requiere moitísima confianza por parte da xente, porque precisamente como non tes local, non eres visible físicamente, iso des 3 personas, 4, 5, bueno, que decides que vades a axudar. O sea, ten moito mérito, porque non cabe dúda de que eu creo que as persoas son as que se fían de vos. Sí, ao fin e ao cabo... E iso, non ter local é positivo e pode ser negativo. Quer dizer, é moi positivo non tes gastos, pode ser negativo porque non te ven, pero está claro que no vosso caso sí que a xente se fía de vos. Que facedes para que se fíen de vos? É fácil. Nós, por exemplo, as entradas, o día da actuación, nos as entradas, a xente as ve ali, decimos públicamente, no medio do acto, cando remato o acto... Pero por que te teño que creer ti? Non, decímolo ali, cantas entradas se venderon. Perfecto. E despois decimos cantas filas cero se venderon. E os chivatos, tanto das entradas como os da fila cero, van para a organización que van aos cartos. Eso creo. Xa, pero bueno, é para que a xente... Entonces, non hai opción de que haya despiste de cartos por ningún lado, porque si se fan 500 entradas e se venden as 500, 500 por 5, tanto. Si se fan 500 fila cero e se venden as 500... O sea, os cartos dan, non hai opción a... Eu non estou poñendo dúda eso, estou dicindo se valorades suficiente o que a xente se está fiando de vos. Sí, claro. O sea, porque realmente... Si, ao final tamén é quen te axuda... É unha entrega a vos dades conta. É unha entrega a 3 personas, a 4, a 5. No, bueno, somos... Os que se haides, non? Somos máis. É unha entrega e unha confianza total a que ten a xente en vos. Sí, bueno, ao final tamén... Eso é moi importante. O acabar... Wow, eso non se gana en 2 días, Non só acabar a gala, é dicir, se suelen estar facendo o que se fixeron os domingos, o día seguinte, un luns, se vai ao dito banco, se fai unha transferencia para quen sexa, o fai 2 anos foi para Pakistán, para Médicos Sen Fronteiras, o ano pasado foi para Ales, para unha clínica, que se lle ingresou directamente na clínica, ti sacas un comprobante, un recibo, e se publica na nosa páxina do Facebook, para que a xente, ao final, o que cabe, pois, é eso, non? Que a xente se fixe, crea en ti, porque se o faz só e nadie cree en ti, por ano que ven seguramente non se poida facer. Hai xente que che dice cando facedes outra. Cousas maravillosas que tedes para que a xente se fíe de vos, porque Facebook non o ve todo o mundo. E eu estou segura que non solamente a xente nova vai a vosa gala, hai de todo. Bien, entonces eu pregunto, repito outra vez a pregunta, que tedes de maravilloso un Mos para que esa xente se fíe de vos? Vos, que tedes de maravilloso vos? Para que nos teñamos, para que nos fiemos. Se eu pregunto, estes rapaces en Mos son conocidos por?
Nada, vamos, cada un na súa casa é hora de comer e pouco máis. E nada máis. Nada máis. O sea, non fixestes un canal por os ciudadanos? Bueno, no. a ver, no, o que nunca intentamos é vender algo que faz polos ciudadanos. O sea, non simplemente o que facemos... A xente sabe que vos facedes claro, na primeira gala, eu o que creo, para empezar, o sea, xa solamente vendo os artistas que veñen, houve moitas persoas que veñen solamente polo que en sí van a ver. O sea, están pagando 5 euros por un espectáculo que por 5 euros non te deixan entrar xa nin no cine. No, o sea, 5 euros eles, nada. Por exemplo, sin ir máis, o ano pasado o presentador foi Rubén Ríos. O sea, que veñen persoas, este ano pois tamén será un presentador de ámbito bastante coñecido na televisión, que non imos a decir porque non se pode desvelar todo, hai que deixar algo a... Sí, claro, claro. Hai cousas que en verdad as persoas que foron o primeiro ano, aparte foi increíble, porque o primeiro ano, 350 persoas. Pero que o segundo ano foi sair coas entradas, decir, mañán poñemos a venda as entradas. E bueno, ao cabo de 24 horas non había entradas. O sea, que este ano podedes tranquilamente 1500. Non, porque non temos espacio suficiente para... É o que hai, non hai. Entonces, como é o que hai, tampouco non queremos... Vale, isto é o que hai. Iso sei o que sodes uns conseguidores. Sodes uns conseguidores de xente que vale a pena ver. Por exemplo, xustamente, bien, eu era o que quería que dixerades. Claro, o sea, porque si non é nada. O sea, eu non salgo á calle e digo, bueno, entradas para fulanito, porque viene Menganito. Eu non me creo que fulanito venga gratis. Por que ven gratis Menganito? Pois porque hai un señor ou un outro señor que consiguen que veñan gratis. E iso traballo. Sí, bueno, nos ao principio, o primeiro que queremos deixar claro, que comentou ahora aquí Marcos, que o noso é a coste prácticamente cero. Hai 4 detalles como, non sei, pois o mellor algún libro que precisas ou cousas moi básicas, pero o resto dos artistas, empresa de iluminación e son, o auditorio que nos ceden unha empresa, un colexio de Monsas dali de Mos, é todo cero, sillas, todo cero. É moi interesante. Iniciativas así tería que habelas, eu creo que en cada ayuntamento, para temas, pois precisamente exactamente igual que os vosos, non? Porque hai moitas necesidades en todas partes. E me parece unha iniciativa genial. Bueno, pois tedes a ocasión agora de decirlle ás persoas, non só de Mos, de Porriño, de Vigo, que nos acerquemos elí. Claro, que está visto que non son moitas entradas, se cuadrábamos, pero podemos comprar a fila cero. Animade a que a xente compra a fila cero. Canto precio ten? Que precio ten a fila cero? 5 euros. 5 euros? Bueno, que non pode? 5 euros comprar para poder axudarlle precisamente a esa asociación. Venga, véndete. Arranca. Bueno, pois... non quere venderse, non? No, el dice que non, pero véndete. xa vendo eu. Venga. O que sí está claro, queremos decir que simplemente estes actos, estes eventos que facemos, os facemos gracias á colaboración de artistas, de da Virxen da Esclava da Dolorosa que nos ceden o local, X4 que nos pon iluminación, que nos pon son, e moitísimos outros artistas que tendes que ver lo que é increíble a cantidad de artistas, por moito que despois digan que son un pouco así cerrados, é unha maravilla. Nos temos a sorte de tratar con eles e son xeniales, porque lle pidamos o día que lle pidamos e veñen sempre. E os espectáculos, hai unha cousa que está clara, calquer persoa que vaya po ano seguinte seguro que xa nos está reclamando a entrada a semana antes de que saian a venta, porque é impresionante. E sobre todo que ao fin e ao cabo é simplemente para axudar a unha asociación que nestes momentos, por desgraza, están bastante tocados por culpa dos recortes e por culpa de todo, e que é unha asociación de disminuídos físicos e psíquicos. Entonces, parece que todo é tan lexán que haya persoas así, pero calquer día podemos estarnos nunha cadeira de rodas ou podemos ter un irmán, un fillo, un sobriño. Entonces é importante que eses centros sigan abertos coas súas portas, porque nunca se sabe a quen lle pode tocar mañán. Entonces, iso é o único que nos queremos. O único que nos queremos é xuntar, porque un pouquiño, o mellor, en parte un pouco egoístas, porque o mellor mañán igual nos toca estar a nos ali. Entonces, ojalá non toque. Oxalá non lle tocara a ninguén, pero nunca estamos... É máis fácil que nos toque iso que nos toca Bonoloto. Entón, sí, sobre todo se non se xoga, non? Bueno, ben de xogo, pero non me toca nunca. Me parece mala sorte. Entonces, sobre todo agradecerlle ás persoas que nos inundan, sobre todo con mensaxes de Facebook,
e moitísimos actores, actrices da televisión de Galicia que están dispostos a vir a gala, que xa non mandaron mensaxes, que contar comigo, si non teño traballo, porque a verdade é que, bueno, nestes momentos empezan as series todas, teñen moito traballo, por sorte, e que, bueno, lles vai costar ao mellor un pouco ir, pero sí que temos ánimos de todos eles. Está claro que estades moi metidos no tema. Intentamos. E que suerte temos nesta sociedade que haya xente como vos que realmente se dedique aos demais, que se dedique a axudar a colectivos pois, que non poden, ou a persoas individuales que realmente están en situación precaria. Entonces, iso é unha grandísima suerte. Eu creo que é unha riqueza, é un capital social enorme que temos na sociedade hoxe, e que neste caso pues, están situados en Mos. Eu estou seguro de que hai moita xente nova que se non son tan maravillosos como vos, pero seguro que os hai tamén en outros sitios facendo as mesmas labores. Eu quero vos dar as gracias en nombre de toda a xente que nos pode estar vendo neste momento, e de verdade animarvos e animar a xente a que compres a Fila Cero, porque agora non podemos estar ali, porque non cabremos, por o que acabo de escoitar. Pero vamos a comprar a Fila Cero. Dade, por favor, a dirección onde vos poden encontrar e todo iso. No Facebook, en Mos Solidario. Mos Solidario, verdad, que xa o dixeras antes. Mos Solidario. Bueno, pues todo o mundo entrar en Mos Solidario e todo o mundo a comprar a Fila Cero. Vale, moitas gracias por vir. Moitas gracias a vos por a Foi un invitación. placer tervos. E de verdad, felicidades. Moitas gracias.